incautados, os bens apropiados por espolio, apropiados por incautación indebida. E a verdade é que ese carácter absolutamente pioneiro desta devolución ten unha forza, unha enerxía e ten unha trascendencia que é simbólica, que vai moito máis alá desta devolución das dúas estatuas do Trópico da Gloria ao Concello de Santiago, de onde nunca deberon sair. A ver si salen. Van a estar aquí postas nesta parede. Y después de estar aquí expuestas, Van a estar expostas aquí uns meses e tal e como falamos despois faremos dentro das actividades algunhas mesas redondas onde participarán distintos especialistas, historiadores e historiadoras e despois de escoitar a todo o mundo decidiremos a localización definitiva.